O Concello de Cambados organizará unha nova edición dos Premios Ramón Cabanillas. Nestes 18º premios, o escritor galardoado será Xosé María do Barro, catedrático da Universidade da Coruña, que escribiu varias obras sobre os traballos de Ramón Cabanillas. Algunhas moi relevantes sobre a figura de Ramón Cabanillas. Tanto, bueno, dende xa dende os anos 90, no ano 93, A Rosa de Cenfollas, posteriormente outra sobre a poesía completa tamén de Cabanillas ao ano 2009 con Xosé Ramón Pena. A elección do gañador faise conxunta entre as bibliotecas da vila e o concello. Prémiase anualmente algunha persoa cuxas obras axuden a poñer en valor a figura de Cabanillas. Entendemos que, dende logo, un escritor e un investigador da obra de Cabanillas que ben merecía este premio, non? Sabedes que a elección normalmente faise por parte das librerías de acordo co concello e, bueno, como sempre, pois é unha decisión consensuada, non? A gala de entrega do premio terá lugar o venres 3 de maio a partir das 8 da tarde. Ademais da entrega, tamén haberá recitais de poesía e música. Pois intervirá Francisco Fernández Rei, sabedes que membro da Real Academia, cambadés, ilustre, e contaremos, digamos, que a actuación ou a recitación de poemas a cargo de Teatro no Garaxe, e contaremos coa actuación musical de Rosa Leiro e Juan Carlos Cambas, non? Juan Carlos Cambas, que interpretarán durante todo o concerto que realicen poemas de Ramón Cabanillas. A entrada á gala será gratuita e aberta a todos os públicos. Unha vez rematada, haberá unha cea na que tamén poden participar os asistentes á gala, pero esta ten un custo de 30 euros.